Ola, Rafa. Que estás lendo? É o libro das novas xirafas exploradoras. E de que vai ese libro? Dache consellos sobre como debe sobrevivir unha xirafa nova nun ámbito hostil, nun bosque, ou nun deserto, ou nunha illa, por se te perdes ali. Mola. Eu non sabía a cantidade de cousas que pode chegar a facer unha xirafa nova para sobrevivir no bosque. Oi, por que non imos ao bosque para comprobalo nós mesmos? Vale. Que pasaría se teño fame? Déixame ver. Unha boa alimentación fará de ti unha xirafa atenta, áxil e cunha pel tersa e suave. E se non teño comida, que se podería comer no bosque? Unha xirafa nova non debe preocuparse se esqueceu a súa comida. No bosque hai multitude de posibilidades culinarias en forma de raíces, froitos e bagas. Pero precaución, xirafiña nova, non todo se pode comer. Debes ler atentamente tanto a descripción como as fotos antes de comer nada. Pero ese libro é estupendo. Ten resposta a todo. Mira a ver que poderíamos comer. Sí, claro, a ver. Isto non que é tóxico. Isto tampouco que cheira mal. Isto tampouco que sabe amargo. Xa está! Grosellas! Xirafa nova, non perda a oportunidade para comer ricas, doces e saborosas grosellas. Cuidado, poden manchar un pouco. Tupa fixo unha vez marmelada de grosellas e estaba boísima. Imos buscar grosellas. Imos! Grosellas! ¡Que sorte! Atopamos as grosellas. Ese libro ten respostas para todo. Por que crees que son tan estupendo? Ese libro fíxome como son, unha xirafa nova exploradora preparada para o cotián e o misterioso. Que ricas están. Saborosísimas. Ai, eu xa non podo máis. Estou cheo. Eu tamén. Ademais, está me dando o sono. Por que non dormimos aquí un pouquiño para recuperar forzas? Ai, pareceme unha idea estupenda. Ai, que boa sesta. Pero fíxose de noite. Rafa, esperta. Un pouco máis. Fíxose de noite. Que? De noite? E sen lanternas, iso significa escuridade e medo. Como imos volver? Que imos facer? Como sobreviviremos? Acouga, Rafa. Lembra que és unha nova xirafa exploradora e que ademais temos o poder do libro. Libro? É verdade, non me acordaba. Con ele estamos a salvo. Só hai que seguir os seus sabios consellos. Co libro pronto estaremos a salvo. ¡Oh! Escoitaches iso? Que será? Pois, segundo isto, podería ser un bufo ou unha estrela de mar. Pero como estamos no bosque, é un bufo, un paxaro que voa de noite polos bosques. Un paxaro? Agora estou bastante máis tranquilo. E que facemos para chegar á casa de Tupa? O libro pódenos dicir como atopar os puntos cardinais, pero non nos di onde está a casa de Tupa. Acordaste cando Fante nos ensinou os puntos cardinais? Sí, explicouno na casa de Tupa. E o bosque estaba ao sur, polo que... A casa de Tupa está ao norte. Mira a ver como podemos atopar o norte nun bosque de noite. A ver. Fácil, hai que atopar a estrela polar que sempre sinala o norte. Pero hai moitas estrelas, como saberemos cal é? Ao parecer está no carro da osa menor, pero primeiro hai que atopar o carro da osa maior. Como imos atopar eses carros? Non sabemos onde viven esas osas. Son debuxos que fan as estrelas no ceo. Mira! Ei, mira! Esa estrela móvese. Será a estrela polar? Non, debería estar quieta. Ai, oi, esta estrela debe estar enfadada. Creo que me está atacando. Non é unha estrela, iso é un vagalume. É como unha mosca, pero con luz. Vaya, que curioso. Se seguimos esa dirección, chegaremos ata o camiño que leva á casa de Tupa. Pois vamos alá. Mira, aquí está o camiño. E aí a casa de Tupa. Lográmolo!
Somos auténticas novas xirafas exploradoras. Ben, eu non son unha xirafa. Pero és novo e explorador. Co tempo poderás chegar a ser unha xirafa. Tes razón. Grazas, amigo Vagalume. Adeus. Pero onde estabades? Lévovos esperando desde a hora da merenda. Non te preocupes, Tupa, xa merendamos. Sí, comemos tanto que despois quedamos dormidos no bosque. Logo fíxose de noite e... Pois moi mal feito. Os nenos non deben quedar nunca sós no bosque, e menos de noite. Tedesme que prometer que non ides volver facelo xamais. Prometemos, Tupa. Veña, vamos á casa, que xa é moi tarde. Por certo, como atopaste o camiño á casa? Fácil, porque somos... Novas xirafas exploradoras! Vaya, estou orgullosa. Eu tamén quixen ser unha xirafa exploradora cando era nova. Imos comer unha torta para celebralo. Ben! E de que é a torta? De grosellas. Eu paso. Si, eu tamén. Prefiro comer verdura. Contigo